que traballar. Moi boa tarde, benvidas e benvidos ao Quen anda aí. Estamos vendo imaxe en directo xa cando son as 4 menos cuarto da tarde esa igrexa de Sedes aí en Narón. Mirade como entrou a auga, está a nosa compañeira Alba Lea aí, a cantidade de auga que entrou na igrexa, por varios sitios ademais, por varias goteiras. Por arriba miro eu, porque Mira como... Eu que fajo a mirar a televisión, que outra cosa non fajo. Pero mira Lola como entrou a auga aí nesta igrexa, Ni... Pasa que, bueno, a min non é fácil que me coller a auga dentro da igrexa. A ti sí, Lola? Ahora neste tempo non. Tú vas á misa ou non? Mira, cando morreu o difunto do meu home, Sí, hai moito que morreu. morreu no 2002. Bueno, hai 22 anos. Eso é. Sí. Pois, ao domingo iba sempre á misa. E agora deixa ir? Bueno, onde vai? Ahora xa está ele ali rezando, preparando todo. Vale, está todo esperando por min. Todo agora. Estaremos en Narón, estaremos aí en Narón en directo, perdona Lola, pero de momento quero presentar, levo aquí falando con Lola. Lola é maravillosa. Son eu esa. Esta é Lola, aí a tedes. Son eu. Lola... A zapelana. Está cerca xa de 100 anos. No, que xa os fixen. Cando? Ayer. Que dices? Onte cumpliche 100 anos? Sí, señora. E mandache unha tarta, seguramente. Hombre, 100 anos cumpleu ante Lola, mandei dúas e trouxeronme 2 ramos de flores á casa. Para que che traixeran chocolatinas, para que che traixeran... Estive con elas ao río, Sí. as 4 compañeiras, e outro unhas parentas miñas, miña prima, unha filla, outra filla, en fin, 2 ramos, unha grandísima. Mira, estamos vendo unha foto túa aí de onte, mira, soplando a vela. Non sei quen é que está contigo. Mira, aí estamos vendo unha piña o 100, cas velas, non? Sí, sí, foi no... Mandache un chupito de licor café despois, non? Bueno, café, gústame mellor con leite que solo. Vale. Está estupenda, Lola, ten 100 anos, cumpleu onte, 100 anos. Sí, señora. E hai xente que di que a partir dos 100 anos leva sin mellor a vida, Non sei, cando se chego a Analá, dicho direi. Levas un día, nada máis, con 100 anos. Eso, Estaban falando con Lola de Redondela e tuvo unha vida, claro, en 100 anos pasoulle de todo. De todo. A pobre perdeu a súa nai con 6 anos, dixete. Traballei moito na camisería, na de Rojo. Ali en Redondela? Sí, señora. E parou a camisería, e como non tiña o tempo, iba ao mar a Meixa. E aprenderon a ir ao mar a Meixa, que eu non sabía. Pero mira o que me estuvemos aquí un pouquiño falando antes de entrar en directo e contoume 2 cousas. Unha, que perdeu a súa mamá con 6 anos, con 9 anos. Elas eran 3 irmãos, non? Éramos 3. E que depois, mira, acordouse de que daquela na escola non se podía ir todos os días á escola. Había días que ibas... Eu non, porque mandaba meus irmáns, e eu quedaba a lavar as tarteiras e as olas, que naquele tempo... Xa sabes que non había... E os homens non podían frejar, estaba prohibido. Non, mandaba a miña irmán e a meu irmán, eu quedaba na casa. E pouco aprendín, pero bueno. Pero tú gustaba ir á escola? A me gustábame, pero... Mellor que quedar na casa traballando, sí. Home, claro, pero da casa había que facelo. Xa. Quen frejaba as olas e as tarteiras? E ir ao río a lavar a roupa, que agora hai butano, e hai lavadoras. E hai de todo. En aqueles tempos había que ir ao río, lavar a roupa, botala por ali ao clareo, rejala, porque senón... Canto teño lavado eu? Bueno, creo che ben. Eu traballei moito, Creo che ben. Eu comía o traballo, Home, é que hai que comelo, é fastidiarse. Falaremos hoxe con Lola, que danos moito gusto que esteñas aquí, porque eu sei que nos ves moito, que ves moita televisión de Galicia. Todas as tardes te miro. A ti... Moita gracias. Aquel outro alto, que non sei como lle chaman, e aquela pequena, non me acordo. Eso non vale para nada todo, eso son dos, nada, eso mirábamos todos os días. Juan Fuentes, que creo que anda por aí xa. Aquela chavalita tamén é moi... Raquel Atanes. Ten todo o conocimiento, todo. Guapa. Bueno, guapa, ben, pero... Vale, aí están, mira, aí está. Aí está, guapísima. Aí está. E Juan tamén é guapo, Tamén. Foi máis guapo de novo, pero ahora está moi ben ainda, Ahora está se lle poñendo pelo blanco. Bueno, é que oír vello é o que pasa. Claro, Lola, boas tardes. Nos gañamos moito máis en persoa, vindemos por aquí, así nos coñecemos e festexamos estes 100 anos de Lola como se merece. Temos unha sorpresa para Lola. Sí. Sí. Maravilla. Que placer estar con Lola. Un detalle para ti. Bueno,